Ben, temos varias tarefas pendentes, mellora dos servicios públicos, facer que os servicios sexan máis sostibles tamén, tendo en conta que o noso concello é un concello pequeno de gran extensión, mellorar en cuanto á calidade de vida das persoas, falamos de persoas maiores, falamos de adolescentes, falamos das familias, poder dar uns servicios de asistencia, en cuanto á formación, en cuanto a ocio para as persoas maiores, que, pues, estando no rural e nesa dispersión que comentaba, pues, que poidan asistir a cursos, a clases, que manteñan as persoas entretidas e que fagan que estén menos solas, que compartan máis momentos. E no aspecto do que a nosa cultura, o noso patrimonio, o que olla, a nosa riqueza paisaxística, cultural, patrimonial, pues, facer o posible para poñer a olla no mapa, para que oia sexa recoñecido fora das nosas fronteiras por elementos diferenciadores, algo que nos fagan único e especial. Xa temos un elemento único e especial que é o Mosteiro de Oia, pero hai outros moitos que nos diferencian. Cando falamos da felicidade, da búsqueda da felicidade personal, ¿no? Cada un busca a súa felicidade. E entón, aí como pode entrar en xogo a administración ou nos dende os concellos, como este é un concello pequeno, pois é máis familiar. Podemos fomentar voluntariado, podemos levar a cabo actividades que permitan que os motiven para minimizar pois, tanto a soledad como para minimizar situacións de desgana. Nos dende aquí nun concello pequeno, pois, para xustamente axudar nas nosas posibilidades as familias, pois, fixemos a aula de acollida, porque había persoas que non tiñan con quen deixar os nenos a primeira hora, antes de ir ao colexio, tiñan que ir a traballar. Entón, bueno, apostamos o primeiro ano, houve 5 e agora hai 20 nenos anotados. Logo, campamentos de entroido, de verán, para buscar a facilitar a conciliación laboral e familiar. O sector que principalmente dá postos de traballo en olla é o sector servicios, falamos de principalmente a hostelería, ainda que tamén temos aquí algunha industria pequena, como é a planta de Insuíña de Pescanova, e despois hai granxas, xa con máis, son máis familiares. Pero, fundamentalmente, o futuro de Oia pasa polo sector servicios, pasa pola hostelería, por tanto, hai que traballar moito en dar un servicio de calidade ao turista e estar tamén preparados e a altura das persoas que vayan a prestar eses servicios. O Camiño de Santiago, realmente, desde que se oficializou, o que cambiou é que houbo máis inversión. Anteriormente, xa o índice de peregrinos, pois, ano a ano iba incrementándose, pero a señalización, pois, era bastante deficiente. Non obstante, económicamente, o concello sí que notou un avance importante, máis demanda para pernotar, demanda para comer. No aspecto turístico, veñen moitos portugueses aquí a Oia. Temos un rexistro e pois este ano aproximadamente hai uns 5.000 e pico turistas que pasaron pola oficina de turismo, dos cuales a metade foron peregrinos, e deses peregrinos moitos de Alemania, Inglaterra, Francia. E despois, turistas, os máis numerosos son de Portugal. Bueno, levamos varios anos manténdonos en torno a 3.000 habitantes, pero sí que é un problema de futuro. Creo que o despoboamento a nivel interno, porque Oia ten a parte de costa e a parte interior. En a parte interior temos algúns barrios que sí que hai peligro de que dentro duns anos se queden, pues, xa ten pouca poboación, pois todavía menos. Para que a xente poida permanecer nun lugar, necesita servicios, necesita un puesto de traballo cerca, necesita, por tanto, conexións de transporte, se non é público, pois tamén ter vías de alta capacidade que permitan, pois, chegar a un puesto de traballo en menor tempo. Ao final, se traduce en que ten que haber máis inversión na zona do rural. Entón, que pasa? Que un pouco o problema que zonas pouco pobladas non se quere a veces invertir, ¿no?, por parte de administracións. Pero hai que apostar polas zonas rurales. O mellor vivir na cidade, pois, telo todo máis a man, pero non tes pois, os momentos de paz, a belleza paisajística e os paseos que te podes dar, recargarte energías. Pois, eso, poderlo ter en olla e non no centro da cidade.